A carreira profesional é moi importante, xa que recoñece a traxectoria das persoas traballadoras a nivel formativo e profesional e conta cunha compensación económica. O procedemento ordinario de acceso aos graos 1 a 4 do ano 2025 xa está aberto ata o 30 de setembro. A continuación, imos ver os requisitos, baremos e outras particularidades desta convocatoria. Para poder solicitar o seguinte grao a aquel que xa teña recoñecido, deberás cumprir o seguinte. 1. Estar en servizo activo ou con reserva de praza calquera día entre o 1 de agosto e o 30 de setembro na categoría ou especialidade na que queira solicitar grao. 2. Solicitar o grao dentro do prazo de solicitudes, que finaliza o 30 de setembro, incluíndo ese día. 3. Ter a permanencia necesaria para progresar ao seguinte grao. 4. Acadar os puntos do baremo. No caso de que te atopes en comisión de servizos no Sergas, pero o teu destino definitivo sexa noutro servizo de saúde, non poderás acollerte a esta convocatoria, mais sempre podes solicitar a homologación dos graos que acadaras noutros servizos de saúde. Procedemos agora á revisión do baremo. Para o recoñecemento de grao será necesario que acades os méritos do baremo durante o período en que permaneciches no teu grao actual. O encargado de avalialo será o comité ou subcomité correspondente á área sanitaria ou entidade na que traballes. O baremo da carreira profesional está dividido en 4 áreas. En esta convocatoria aplican 3, a área 1, a área 3 e a 4. A área 1 é a de actividade asistencial profesional, que implica 2 aspectos, o que fas e como o fas. No que fas, valórase o nivel de cumprimento da túa actividade profesional, revisando a execución dos obxectivos asistenciais e das tarefas que tes asignadas. Na medición de como o fas, analízase o desempeño da túa actividade a través duns cuestionarios que contarán con preguntas relacionadas con conductas observables e específicas. Estes cuestionarios estarán disponibles no FIDES durante o mes de outubro. A área 3 é a de formación, docencia, investigación e innovación. Os méritos desta área non son posibles de acadar nun ou 2 meses, xa que un dos obxectivos da carreira profesional é a formación continua ao longo da vida laboral. Para poder obter un novo grao, deberás acadar como mínimo un 30% de puntuación tanto na área 1 como na área 3. A área 4 é a relativa á implicación e compromiso coa organización. Pola súa importancia, na convocatoria de 2025 valoraránse cun punto os seguintes méritos. Cumprir todos os cuestionarios de competencias persoais, a realización de calquera edición do curso, a comunicación coas persoas xordas na consulta e a realización de calquera edición do curso Sostibilidade no Servizo Galego de Saúde. O persoal dos colectivos que teñen definidos obxectivos deberá acadar o número de puntos que para cada grao se sinala na imaxe. E o que non ten definidos os obxectivos deberá acadar os seguintes puntos. Deberás cubrir a solicitude de recoñecemento de grao a través de FIDES e solicitudes, empregando un certificado digital válido. A solicitude terá os datos precargados. Deberá estar validada na plataforma FIDES con data límite do 30 de setembro. Se antes da solicitude queres consultar a información, podes acudir á área de carreira profesional. Como novidade este ano, poderánse consultar os días de permanencia no grao actual. A resolución sobre o recoñecemento de grao ditarase no prazo dos 4 meses seguintes á finalización do prazo de presentación de solicitudes. As resolucións estimatorias terán efectos económicos dende o 1 de xaneiro de 2026. E para rematar, engadiremos que nesta convocatoria existen 2 reducións nos períodos de permanencia. O persoal facultativo especialista de atención primaria FEAP, con 3 anos de servizo activo no grao inicial, poderá solicitar o grao 1 nesta categoría. O persoal de medicina de familia que realice titorías nesta especialidade poderá acceder ao grao 1 con 2 anos de titorías efectivas, dende o grao inicial, e poderá acceder ao grao 4 con 5 anos de titorías efectivas dende o grao 3. Para calquera dúbida sobre a carreira profesional, podes dirixirte á túa área sanitaria de referencia
ou enviar un correo a carreira.profesional@sergas.es.